Son Lola Rosales Paz, Nací no ano 1934, no 23 de enero. E anduve, a miña vida foi no canto da areia. E do canto da areia vim pa aquí, para Lourizán, aos 15 anos. E eu dediquei a traballar toda a vida na Ribeira e na, nas bateas e, e pon fábrica. Primeiro o traballo que fiz foi a fábrica. E punhas bateas, bateas ao campo. E do campo, a Ribeira. Eu a recordo meu o meu abuelo que tiña lanchas, que antes non había barcos de, de aquelas, tiña lanches e ian a, a, a boliche e todo iso por aí abaixo, a a, polo que falaba o meu abuelo. E pola parte do meu pai tamén era mariñeiro. O pai do meu pai era mariñeiro. Meu pai era José Rosal Santiago, cunhicido por José o Maucheiro. Foi patrón de pesca, tanto andaba de mariñeiro como de pesca, fazia de todo. Eu a escuela e ali a capilla, a capilla do canto da areia. É como éramos dúas irmáns, a miña irmá máis eu, tiñanos que facer falta unha para quedar cos irmáns, eu era a máis vella, e para que naceu todas. O catecismo, un libro de lectura, un ciclopédia, é unha libreta, unha pizarra, eran os libros que tiñábamos, e as catro puntos, as regras cardinales, norte, sureste e oeste, non había máis. Sumar, arrastrar e multiplicar, non cabía. Pero outra vez foi a fábrica de Herrero. E depois da fábrica de Herrero foi cando veu a cirulose, que non, non traballou vir o e pon as bateas. Era conserver, traballaba a Meixa, sardinha, Sorelo bonita, traballábase todo, de todo. Era unha fábrica importante e que era chamállalle Invincible. A fábrica del Caña de Invincible. Conserva pois en os 14 anos saín aos 17, porque foi cando veu as cirurxos. As batese que que de hasta que deixouse de traballar que viñamos para aquí, para a Ribeira. Na Ribeira está horas, os 65 anos. Porque aí vamos ao batésimo a Ribeira. Mas eu aprendei de rapazinha pequena andar por debaixo de vestido, detrás das vellas, entendes? Entón foi cando fomos, demos ir ao espelho, como había veda, sete meses de veda. E eran sete meses que non jantada, de día non pude, janabas, unha chica porque non tú. Demos en ir de noite co espello e a, e a linterna dentro. E, viñábamos coas abadas chias. Empezaron coa jacha cando empezaron a, a andar, a dalo, baixar o mar e mirar que collían eh, que eh, os gancheros, a mi non queria que foran os gancheros a, a traballar onde estaban as mulleres. E pois eh, traballamos como os, como os gancheros como os homens, a, a, a que vai a gancheros tamén. A cuixa rompo o saco, vamos, a onde vai un vai outros. O Manquintero echan o Xipuxinha da Ribeira, que non había unha chica e xa era o Manquintero, a, a aquela, porque xa era o meu oi, oes? ponme 1.500 pesetas máis de gasto, ca, ou ponme máis giro, que agora pago 1.500 de casa. E dime el, como dix coa coi libertad da caixa do rebas ao A libreta era o rabá. E o Banco Inter, pois, eu que ia quitar o... Porque non tarías, e non traías. E pois, eu o Inter. é claro, que é como un banco. Non tiñas cinco pesetas e que os ganabas. Eu que non ganaba, traía para comer. Traía antes xa para comer. Xa hai un cantar que puxo charneco. Meu pai deixou má dorniña, miña nai deixou mo mar. Non tiña máis que deixarche nin eu máis podrei deixar. Oíxeme E pois Meu pai deixou má dorniña, miña nai deixou mo mar. Non tiña máis que deixarme nin eu máis podrei deixar. Non che teño rapaz outra cousa que dar, mas cos catro pequiños que te traixo do mar. Oíxeme Meu pai casou na Ribeira cunha cun muller do mar. E aí é onde vamos cantar, entende?